Bo día, hoxe vimos a presentarvos as actividades de conciliación que este verán se realizarán en 6 centros socioculturales do rural durante as mañáns do mes de xullo. Mañán venres ábrese o que é o prazo para a inscripción que permanecerá aberto ata o vindeiro venres 19 de xuño. As actividades, por suposto, son de balde, e quero animar as familias a que inscriban os seus nenos e nenas nados entre o ano 2008 e 2015. Contamos con un total de 90 prazas disponibles, 15 por cada un dos 6 centros socioculturales, que serán os da Gracia, Figueiras, Lavacolla, Marrozos, Nemenzo e Villestro. Creo que con estes 6 centros abarcamos boa parte do rural de Compostela e facilitaremos que a maioría das parroquias teñan un centro o máis próximo posible. Ademais, como non pode ser outro xeito, nestes tempos as actividades faránse con todas as medidas de seguridade. En calquer caso, fomentarás o que é a realización das actividades no exterior sempre cando sexa, digamos, posible. Eu, a verdade, que encanta a presentación un pouco máis, eu pasaríavos agora ca compañeira María Pose, que é a responsable e a coordinadora dos centros socioculturales do rural, para que nos explique un pouquiño, polo miúdo, todo o relativo ao que é a preinscripción, a matrícula, os horarios e tamén as actividades. Sí, pois nada, volvemos como todos os anos cas actividades de verán, ca modificación por causa do COVID, do número de centros e do número de plazas para cumprir os distanciamentos. Entón, para a prescripción usaremos tan só o correo electrónico, podese descargar a ficha de inscripción na página municipal, con un correo electrónico a mposeo@santiagocompostela.gal, que vai especificado no folleto, farase a prescripción de actividades. Si hai máis preinscritos que prazas, realizarás un sorteo automático o día 23 e o día 25 sacaremos unha lista de admitidos definitivos que terán que cumplir outros requisitos do 26 ao 30, que é cumplimentar o anexo 2 e traer a documentación pertinente. Nesta ocasión, nas prescripcións, non fai falta que se traia ningún tipo de documentación, porque só aportarán os nenos que finalmente se inscriban. Durante o campamento, as familias comprometeránse a seguir os protocolos de seguridade que marquen nese momento a fase na que estemos, como poden ser a toma de temperatura na casa, en ningún caso poden vir nenos con febre, actas ou enfermos ao campamento, e tamén o uso de mascarillas, que cada neno traerá da casa, e os centros estarán debidamente marcados e indicados con pegatinas, as zonas de uso e as distancias, haberá uns protocolos de entrega e recollida para os rapaces diferentes aos de todos os anos, porque agora non podemos permitir aglomeracións na entrada e na saída. Penso que nada máis, priorizaránse as actividades de exterior e os nenos farán xogos e actividades como sempre. Priorizaremos as actividades de exterior. Pero asuntos sociales... Ai, é verdad. Nesta ocasión é de balde, pero terán prioridade os nenos empadreados no rural de Santiago e, ademais, haberá prazas reservadas en caso de que servicios sociais requira de algunha delas. E penso que nada máis.
Bo día. Estamos aquí para presentarvos as actividades de conciliación que este verán se realizarán en 6 centros socioculturales do rural durante as mañás do mes de xullo. Mañán venres, concretamente, abre o prazo de inscripción que permanecerá aberto ata o vindeiro venres 19 de xuño. As actividades, por suposto, son de balde. E quero animar as familias a que inscriban os seus nenos e nenas nados entre o ano 2008 e en 2015 e contamos con un total de 90 prazas dispoñibles, 15 por cada un dos centros, os cuales son A Gracia, Figueiras, Lavacolla, Marrozos, Nemenzo e Villestro. Creo que con estes 6 centros abarcamos boa parte do rural de Compostela e facilitamos así que a maioría das parroquias teñen un centro o máis preto posible. Ademais, como non pode ser de outro xeito, nestes tempos, as actividades faránse con todas as medidas de seguridade. En calquer caso, fomentarase o que é a realización de actividades en exteriores sempre que nos sexa posible. Pasolle agora a palabra aquí a compañeira María Pose, que é a responsable e coordinadora dos centros socioculturales do rural, para que nos dé unha explicación máis polo miúdo sobre a preinscripción, a matrícula, os horarios e as actividades. Pois a inscripción está aberta do 12 ao 19, será de forma telemática por correo electrónico, poderase descargar a ficha de preinscripción na página web municipal e a partir de aí, cando remate o prazo, farase un sorteo en caso de que haxa máis inscritos que prazas. O sorteo farase o 23 e o 25 sairán as listas definitivas. A partir dese día, os nenos e nenas que obteñan praza nas actividades terán que achegar a documentación necesaria en 2 sitios. Poderase facer por correo electrónico ou na Casa das Asociacións de Cornes ou na Consellería de Medio Rural na estación de autobuses. O horario será de 9:30 a 2:30, aínda que as actividades vanse a realizar de 10 a 2, porque a entrada e a salida estableceremos os protocolos para que non haxa aglomeracións. Tamén estableceránse os protocolos que sexan necesarios na fase na que empecen as actividades e os nenos deben levar mascarilla, non poderá asistir ningún neno que teña febre ou calquera enfermidade e os nenos comprometeránse a cumplir uns protocolos que se lle facilitarán no momento da inscripción. Terán prioridade os nenos empadroados no rural do Concello de Santiago, tamén terán prioridade os nenos que os pais traballen os dous e non teñan outra maneira de conciliar e despois haberá unha reserva de prazas para nenos e nenas que veñan derivados de servicios sociais. E nada máis. Perfecto. Listo.